Moimenta albergará a partir do Gran Reso Circuito de Golf Barbanza-Rousa 2020, que conta coa colaboración da Deputación da Coruña e da Mancomunidade de Municipios Barbanza-Rousa. A competición constará de 4 probas federadas que puntuarán para dúas clasificacións, a do circuito e a O campo de Macenda será escenario a partir do Benres do circuito de Golf Barbanza Arousa 2020, que conta coa colaboración da Deputación da Coruña e da Mancomunidade de Municipios Barbanza Arousa. A competición constará de catro probas que puntuarán en dúas clasificacións, a OM e a dun circuito. A primeira proba, que se chama Boiro, disputarase na fin de semana. A segunda terá lugar na Pobra do Caramiñal, o 20, 21 e 22 de novembro e a terceira en Ribeira serán os días 27, 28 e 29. En cambio, en decembro, concretamente, o 11, 12 13 desenvolverase a última, a Rianxo, unha gran final do circuito deste ano. Ademais, haberá agasallos para os gañadores que se entregarán nesta última xornada. Tamén un sorteo e, en total, hai 72 prazas para quen queira participar.